Boa noite, son Jon Amino, presidente da GAL, e xa que dei comezo a este evento, pois tamén teño que dizer algo. O primeiro que teño que dicir que estou francamente enfadado porque botei onte toda a mañá facendo un café e sobrou café. Moi mal. O segundo, que estou francamente orgulloso porque mirai o libro que estivemos lendo, Mirai, vou vos dizer cantas páxinas son. Foron 842 páxinas lidas, 386 trechos do libro, en 2 días. Foron 2 días moi duros, mais que pagaron a pena. Porque a verdade é que emociona moito estar aquí e ver como vai pasando xente con diferentes ataques, diferentes proveniencias, xente galega que fala con galés e seo, xente galega que fala sen galés e seo, xente de Portugal, xente do Brasil, xente de Angola, de Mozambique, de todas as partes da lusofonía. Porque, ao final, a nosa lingua, esa lingua que temos aquí, e que temos por lingua pequeniña, realmente é unha lingua xigante, unha lingua capaz de atravesar océanos enteiros, capaz de estenderse polos 5 continentes. Unha lingua que nos abre un enorme universo de posibilidades grazas á lusofonía. E tamén, que bonitinhas esas nenas cando leron, non vos parece? E xa está. E máis nada. Obrigadísimo por estardes aquí, obrigado a toda a xente que veu ler, a toda a xente que enviou vídeos, a toda a xente que estades aquí con cara de cansos. En definitiva, obrigado porque esta foi unha experiencia que lembrarei toda a vida. E agora, para pôr a cereixa por riba do bolo, temos a Isabel Rey que nos vai dar un concertiño. Entón, por favor, un aplauso para ela.